A 26ª edición da Feira do Viño de Valdeorras vaise celebrar a fin de semana do 31 de maio e 1 de xuño. Esta é a data elexida e aprobada polo Pleno do Consello Regulador celebrado na súa sede de Vilamartín de Valdeorras. A decisión convirte a cita de maior exaltación do viño valdeorrés na máis temperá escollida de cantas se teñen celebrado ata o de agora. Ademais, no Pleno informouse dos resultados da auditoría documental da ENAC, a Entidade Nacional de Acreditación, evaluación na que non se obtivo ningunha non conformidade. Dito proceso tiña a súa continuación coa auditoría da ADEGA, que hoxe mesmo tamén se está levando a cabo. A orde do día tamén contemplou o nomeamento do representante do GDR e o seu substituto, a do prezo da verificación do viño rosado e a revisión das tasas analíticas e a aprobación da modificación de diferentes procedementos de evaluación e control de produto en viñedos e adegas.